Al igual que no pasó en otras partes, la nobleza y el clero gallego fueron sustituidos. Eso es algo que no pasó en otros lugares. La jerarquía siguió siendo la misma. Al final mandaban unos, pero bueno, no es lo mismo que solo el obispo sea de Zamora, si además del obispo el cura de tu parroquia también lo es, porque tú como obispo no vas a hablar nunca, pero con el párroco sí. De hecho, eso fue algo que hicieron los ingleses en Irlanda, prohibieron que hubiese obispos irlandeses. ¿Por qué? Porque solo un obispo puede nombrar sacerdotes. Entonces, prohibir que hubiese obispos, al final era que no hubiese contacto en gallego con las personas, y esto tampoco lo jala mucha gente. Durante muchos años el obispo de Dublín fue el obispo de Santiago de Compostela. Sí, actuaba. Irlanda para el Estado español era un aliado. Por eso hay un colegio irlandés en Santiago de Compostela, un edificio que era bello colegio irlandés, porque estudaban allí os fillos dos nobles irlandeses que chegaban expulsados de Irlanda. Y, oye... Galego erantzuteko nahi badu, Gaur egun galego ze babes politikoa du? ¿Cuál es la ayuda política? Oficialmente es cooficial, pero realmente es subcooficial. ¿Por qué? Porque no en todos los momentos ni en todas las circunstancias puede ser cooficial. Es decir, tú, por ejemplo, no puedes etiquetar un alimento solo en gallego. Eu podo ir a unha universidade e dar a clase só en galego, pero non podo etiquetar un produto só en galego, por exemplo. Entón, iso non é cooficialidade. ¿Y el nivel de protesta en cuanto a derechos lingüísticos? Bueno, el nivel de protesta sempre vai en función del nivel de estima e de estatus que ten unha lingua. Si unha lingua ten un estatus, sexa o que signifique estatus, porque a veces lo que para unha persona pode ser estatus, para outra persona non. Se ten un estatus, tú protestas. Se non ten un estatus e ten sempre unha connotación negativa, non protestas, ao contrario, sigues a corrente. De algún xeito, a lingua, en clave cacereño, ten un estatus. Por qué? Bueno, habría que analizar sociolóxicamente por que a xente di, pois non, eu en familia sempre falei isto, falei con xente, non teño por que deixar de falar. Por que pasa iso ali e non pasa en outro sitio? Y a nivel de sociedad, ¿el apoyo es lo mismo que el político o toda la población está a favor del galego? Ao final, o que se decide políticamente é porque hai unha roda que se retroalimenta. O sea, sería imposible que hubiese un apoio social considerable e que eso non redundase nunhas circunstancias políticas ad hoc. O sea, se non se apoia políticamente é porque socialmente non hai un apoio suficiente. Estuve Caldera y Podo usted vota, Si tenéis alguna pregunta, al chat de escuelas ahí, Nola atera zaitezkete egoera horretatik? Orain esa rueda que se retroalimenta, hortik nola atera? ¿Cómo salir de esa situación? ¿Cómo salir? Bueno, primero, con muchísima autocrítica. Creo que normalmente en determinados movimentos é moi difícil que haxa autocrítica. Supoño porque son movimentos que exixen moito sacrificio. E entón eso implica que cando pasa un tempo e te fixes un sacrificio, é duro chegar á conclusión de que ese sacrificio non foi suficiente ou non foi conducido da maneira axeitada. Entón, por eso en determinados movimentos a autocrítica falla. E despois habería que deixar certas inercias de, por exemplo, isto xa a nivel persoal e, lógicamente, non ten nada de científico, é a miña opinión. Creo que, precisamente, porque como non hai autocrítica, o fácil de botarlle a culpa a outro. É dicir, a culpa dos males do galego non é de Feijóo, do presidente da Xunta, nin é da Xunta. O galego falouse desde sempre e non había Xunta. Hai 200 anos non había Xunta de Galicia. É a xente a que deixa de falar e é a xente a que está comprometida a que debería tomar decisións correctas e deberíamos de ver que pasa no noso redor.
Mira, políticamente en Galicia tiñamos a Castelao, Otero Pedrallo, incluso Vicente Risco podría estar ou non a favor do que opinaba Vicente Risco, pero era un tipo leído, viaxado e inteligente. Creo que en Galicia, actualmente, non temos ese nivel de político. De verdade. E as cousas pasan por algo. E é máis... Carmiña Burana. Se miras... No, pero mira, eles, Carmiña Burana, xa o conselleiro aquel que... Sí, pero ese xa é o que é. Bueno, si era un fascista. Eu falo dos menos. Ou polo menos os que considero os menos. Os demais, canto pior, se xan mellor. Eu queria te preguntar aí, hai un mellor máis futuro arrumándose a lusofonía? Mira, iso todo depende do que ti fagas. O sea, eu o que teño medo é que a xente se cree que as cousas van chegar un pouco como por arte de magia. O sea, pareceme ridículo dicir que os problemas de galego son, por exemplo, a xente que di que é por non ter escollido a acercarnos á lusofonía e escribir en reintegrados. Non ten nada que ver. O sea, Pérdese polo que falábamos antes, porque non hai transmisión familiar. Efectivamente, o sea, da igual que non ortográfica escribes, como se escribes en cirílico mañá. Se ti consigues que mañá haxa X número de familias se escriban galego en cirílico, dentro de 100 anos escriben en cirílico, o sea, es que da igual iso, o da lusofonía. E ademais, iso é un argumento perigoso, na miña opinión, porque estamos utilizando o mesmo... O sea, ti o que non podes facer é utilizar un argumento economicista, como é decir, o portugués sirve para moito, cando o que che ofrece de outro lado é o español sirve para moito, que é o mesmo, pero eso che di, bueno, pois eso fala español. O sea, para eso xa teño o español. E ademais, e despois ao mesmo tempo a mesma xente despois defende o discurso de Moreno Cabrera, que é o revés. Pois por qué? Pois mira, vou te dicir unha cosa, igual é mellor que un neno estude euskero catalán que portugués. É que non entendo. O sea, home, vexo, lóxicamente, o portugués ten unha ventaxa, que lóxicamente é a mesma lingua e con moi pouco esforzo tes outra lingua máis, por suposto. Pero que non podemos facer se nos unimos a este carro que corre moito, vimos correr. Pois non tens que correr ti. Iso é o que falta a mucha actitud. Y a nivel de normalización, ¿qué es alguna actividad que puedas destacar? ¿Algo que podamos aprender? O tema, o produto de que haxa unha elite que teña un nivel baixo, isto que acabo de decir forte, é que ao final o que producen non ten nivel. É dicir, imitamos a moitas cosas, por exemplo, imitamos moito, levamos moito tempo en política lingüística, en normalización lingüística, imitando os cataláns e non os vascos. Supoño que a xente o fai porque é unha lingua románica, pero é que non se trata de ser a da túa familia. Ti tes os mesmos problemas que eles? Non tes os mesmos problemas que os cataláns. Cando foi o catalán unha lingua B en Cataluña? Vale, si estivo prohibida, pero falaron sempre, co cura, co que lles mandaba, o sea, nunca houve o problema que houve en Galicia e que creo que tamén houve no País Vasco. Creemos, e despois temos un discurso que creemos que hai cousas que son inmanentes, non? O sea, o autoodio galego sempre o temos. Non, porque hai sociedades que tiñan a mesma situación de autoodio e a superaron. O que pasa é que puxeron rudimentos para superar iso. E entón, pois eso, miramos onde non hai que mirar. Queremos que por facer unha exposición de o galego, a nosa lingua, a xente vai falar. Non, iso podes facer en Cataluña, onde xa a xente fala catalán. Entón, así, o que estás facendo é dándolle un pouco máis de plus do que tiña. Pero non vas a conseguir con unha exposición que a xente fala galego. Tens que facer outras cousas. E tens que dotar, sobre todo, de cousas de calidade, que iso é algo que tamén se fixo durante algún tempo e a xunta do PP cortou rapidamente. O Sabarín Club, o que se o Betisú, foi un auténtico bombazo. Eu son daquela xeración, de feito. E mira, non vou dicir que non pode haber, os meus pais falan en galego, pero eu teño que dicir que eu fui educado en español. Eu cambiei, chegou a unha idade e dixo, agora falan galego. E, quen sabe, que unha parte debeu de ser de ver Son Goku e todas estas historias nun galego perfecto, bo. Por qué? Porque as cousas de calidade, ao final atraen, da igual o que sexa, a xente non é parva. Que pasa? Que o que temos non é atractivo. Ese é o resumo, o galego non é atractivo. E hai moita xente que dice, hai que facelo atractivo, pero depois o que fan non son cousas atractivas. É así.
Zer lotura dago galegoaren eta abertzaletasunen artean? Hemen esaten den bezala, ¿cuál es la relación entre nacionalismo, galego? A ver, cando pasa un tempo e non consigues os teus objetivos, unha das cousas que poden pasar é precisamente que o galego se quede estigmatizado a determinado tipo de xente. Porque durante moito tempo son os que utilizan. E iso é así, ti tes unha determinada idade e és de cidade, e se falas galego está claro que é porque eres nacionalista. E a verdade é que el 98% das ocasións é certo. Porque o normal é que se de cidade, foses educado en español, que os teus pais te falasen en español, e logo se falas galego, é porque un día tomates un compromiso, e ese compromiso non será nada. É un perigo, porque ao final tamén pode facer que sexa demasiado relacionado con iso, igual que tamén é un perigo relacionado moito co mundo da tradición e do antigo, porque a xente vive variante. Pero, bueno, non hai que deixar ninguna cosa nin a outra. Nos quedan 10 minutitos, entonces aprovecha tú galderak egiteko 10 minutu dauzkaguta, vale? Edo hitzena, edo baina, bueno, norbaite galdera bat baldin badauka. Edo bestela hitz batzuk ikasiko ditugu azken 10 minututan. Galderari badago? Hizkuntzaren kontzientzia duzu edo Galizia nola ikusten duzu Euskal Herriko libertate lingüistikoa? A conciencia que hai en Galicia con respecto al País Vasco. Zuen nola ikusten duzuen, zuen galego nola ikusten duzu Euskal Herriko Joder. Perdón. Ben, moi ben. Hombre, lóxicamente, cando falo coa xente de aquí, dime, bueno, pero podería ser mellor. Sí, vale, pero mira, o ano pasado, non se foi o ano pasado hai 2 anos, foi o primeiro ano de historia que se publicaron máis libros en euskera que en galego. Iso é moi heavy. Porque en Galicia realmente todo o mundo podería comprar un libro. O 100% da xente en Galicia podería comprar un libro en galego e ler. No País Vasco non. Pero que pasa? No País Vasco levades facendo moito tempo produtos de calidade e moi atractivos. Tan atractivos que, por exemplo, para mí foi un soño traducir a Sara Mendía. Moi poucas veces se fai realidade un soño da túa vida, un soño top. Por qué? Porque eu criei-me escritando a Sara Isaac. O sea, que vascos escoitou os diplomáticos en ese sentido? Sí, algún, pero non tantos como galegos escoitando Cortatu, Etagarri, e non son música, que iso é moi importante da música. Somos moi literatos, moi poetas os galegos, pero iso non vende. A música, dicía eu outro día, cando entrei no edificio de Tabacalera, en Donostia, se me tivesen vendado os ollos, vamos a levar a unha cidade do mundo, e me meten a Tabacalera e digo, estou en Euskal Herria. Porque plásticamente tedes un gusto, o sea, de puta madre. Facedes cousas moi ben, levanse a facer as cousas moi ben. Supoño tamén hai xente que as fai mal. Pero quen acaba facendo as cousas é a xente que o fai ben. En outros lugares non é así, porque en Galicia tamén hai xente que fai as cousas ben. O que pasa é que non chega. Por qué? Eso xa o deixarei. Eta Euskal Herrian bizi da Galiziako diaspora hizkuntza... Mira, eso é un auténtico... Iso é algo que os galegos descoñecen. Os galegos falan, se vai moito a boca coa emigración. A emigración, quanto lo debemos? Bullshit. O sea, solo lo que hay en el País Vasco, 1 de cada 10 vascos de la comunidad autónoma vasca es gallego o hijo de gallegos. Es un porcentaje brutal. Lo que pasa es que los gallegos nos gusta mezclarnos, que eso también es una cosa que, bueno, va con nuestra identidad totalmente diferente a migración de un lado co outro, pero eu coñecí uns de Trincherpe que quedei alucinado. Decíame un deles, dicindo, un día, bueno, xente que lleva vindo ali toda a vida prácticamente, chegaron a casa os meus fillos e decateime de que estaban falando en español. E se nesta casa falas en galego. Despois faced o que querades, fora faced o que querades, podes falar euskera, castelán, galego, pero aquí falas en galego. Bueno, eso non pasa en ninguna casa galega. Eso non pasa, atrevo a decir máis, non pasa en ninguna casa galega, nin sequera de xente comprometida coa lingua. Porque, sinceramente, eu creo que eu non teño fillos, igual estou tamén aquí dicindo bullshit, pero eu creo que se tienes unha persoa comprometida que puso todo un montón de esforzo, de loita, tamén de sufrimento, e o teu fillo de determinada idade fala en español, quer dicir que non aprendeu nada.
Creo que non lle soubeches transmitir a túa bagaxe. Despois ele pode facer o que quera, pero contigo, joder, se non fala galego contigo, despois fora funcionan moitas cosas e é difícil saírse dai, que eu vin ali e eu entendo. Pero se non o fai contigo, ostris. Bueno, dentro de pouco, hai xente facendo cousas sobre traballo sobre os galegos no País Vasco. Eu fui un testemunho, estaba facendo unha entrevista a xente do Centro Galego de Llodio e contou que cando fundaron a Castora de Llodio non tenían local e pedironlle ao Centro Galego se podían utilizar as aulas e as habitacións para facer a Castora. A primeira Castora de Llodio foi o Centro Galego. O sea, que moitas veces a imaxe dos galegos que temos é de non ten. Pois non, que pasa? Bueno, eso tamén pasa en Irlanda, claro. Por que pasan as cousas ali? En Irlanda, en Galicia, moitas xente son de hubo toda esta migración. Claro, es que os vos se marcharon. Non se analiza de xeito tan cru, pero es que eso influye. Irlanda perdeu o 50% da poboación. Quen se marchou? O que dixo, tío, me teño que marchar de aquí, o sea, o que tenía un pouco, cando menos, de arranque. Galicia perdeu máis do 25% da poboación no século XIX. Moitas aldeas quedaban de súpeto sen homes, porque aparte eso tamén é outra historia. En Irlanda me echan tanto homes como mulleres, pero San Antonio, como dale un home, ainda que me mate, ainda que me esforde. Claro, que non había homes. Naquela época que non había seguridade social, se non te casabas e chegabas a unha idade, bueno, pero vai, que isto tamén influe, e agora que vivo fora, o Estado español non está dicindo a cantidad de xente que está marchando, porque supoño que é difícil contar iso, pero eso, o que está pasando, vaise sufrir dentro duns anos, pero moitísimo, porque a xente non vai volver. Dice, xa volverán, que? Tes un traballo en Gran Bretaña, ben remunerado, se estás cualificado, vives en unha sociedade como a inglesa ou en Alemania, e vas a volver a España, al Toro de la Vega, al FP de... É de verdade, non volves. Pues, eso. Beste galdera. Bukatu horretik, hitzen bat edo irakatsi nahi badiguzu alegoz, 2 minutu ditugu, hori gehien gustatzen zaizkizunak edo... Bueno, a ver, hola, fácil, hola sin H. Hola. Chámome Isaac. Acordaivos o pronomio ao final, chámome Isaac. Adeus e adiós, pero a verdade é que non dicimos moito adeus, somos máis de dicir deicalou. El de Agur